Comisións Obreiras mobilízase en Pontevedra para reclamar a implantación da xornada laboral de 37 horas e media á semana. O sindicato percorreu o centro da cidade ata rematar a marcha fronte á Cámara de Comercio. Reclaman á patronal que dialogue. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información, antes titulares. 12 empresas optan a cometer a humanización da travesía de Palmeira en Ribeira. O proxecto deseñado pola Fundación Ría conta cun orzamento próximo aos 3 millóns de euros. O Grove e a Subdelegación do Goberno coordinan o dispositivo de seguridade de tráfico que se porá en marcha na Festa do Marisco. O ano pasado asistiron a cita máis de 120.000 persoas. Rías Baixas encara a fase final da vendima. A denominación de orixe xa recolleu 41.300.000 kilos de uva, superando os 41 millóns previstos no informe de estimación de colleita deste ano. A directora xeral de Igualdade visitou as instalacións de Amicos en Comoxo. Alí coñeceu os programas da entidade para promover a inserción sociolaboral de mulleres con discapacidade. Javi Gómez Noia anuncia a súa retirada da competición profesional. O triatleta recoñece que non é quen de manter a intensidade que lle require o máis alto nivel. Estamos nas novas do día, comezamos. Comisións Obreiras mobilízase en Pontevedra para reclamar a redución da xornada laboral a 37 horas e media e sen reducción do salario. O sindicato marchou baixo a chuvia dende o edificio de pasantería ata a Cámara de Comercio na rúa Rosalía de Castro. Reclaman que xa é o momento de encarar a negociación entre gobernos, sindicatos e patronal para conseguir os obxectivos marcados. E seguir camiñando na mesma línea do resto dos países da Unión Europea. Hai que permitir que haxa unha maior conciliación da vida laboral e familiar e non é ningunha catástrofe. Francia fai moitos anos que ten unha xornada inferior ás 37 horas e media e Francia ten unha productividade superior a España. Por lo tanto, temos que seguir a línea dos países que son vanguardia e non unha línea que se sabe que o presentismo polo presentismo, é dicir, o estar no posto de traballo por estar no posto de traballo, iso non genera en sí unha maior productividade. As propostas que hai sobre a mesa plantexan unha redución gradual da xornada laboral. Así pasaríase a 38 horas e media semanais ata o 31 de decembro de 2025, para xa no 2026 acadar as 37 horas e media. Dende Comisións Obreiras defenden que esta medida melloraría a productividade dos traballadores e relacionan as cifras de absentismo laboral cunha necesidade de coidar a saúde laboral das persoas. A mesa de diálogo social volverá a reunirse o vindeiro 11 de outubro para coñecer as propostas da patronal. Manifestacións como esta repetiránse por toda España. A nivel estatal, a convocatoria foi feita de xeito conxunto entre Comisións Obreiras e UGT, pero a mala relación das dúas plataformas sindicais na comarca de Pontevedra impediu que a mobilización fora hoxe conxunta. Un total de 12 empresas optan a facerse coas obras de humanización da travesía a C305, o seu paso pola localidade ribeirense de Palmeira. A actuación sufragada pola Xunta en base a un proxecto formulado pola Fundación Ría conta cun orzamento de 2,8 millóns de euros. A Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras recibiu un total de 12 ofertas para executar as obras de humanización da travesía de Palmeira. A actuación, licitada por un investimento de preto dos 2,8 millóns de euros, ten como finalidade transformar o treito urbano da estrada autonómica a C305, de algo máis de 1 quilómetro de lonxitude, nunha rúa. O proxecto xurdiu a raíz dunha proposta deseñada pola Fundación Ría, que lidera o arquitecto británico David Chipperfield. A Xunta pretende extrapolalo a outros treitos deste vial, o seu paso por outros concellos, como o caso de Escarabote en Boiro ou Taragoña en Rianxo. Parte da man da Fundación
ría e do seu prestixioso arquitecto David Chipperfield, que supuxo un impulso para que a Xunta de Galicia pudise a contribuir para esta actuación. Gustaríamos que pudésese completar esta actuación nesta C305 no Concello de Boiro, no Concello da Pobra e continuar no Concello de Ribeira con eses fondos que foron solicitados ao Estado e que contamos que a partir de agora se xa visto de outro modo, unha vez se xa rematada esta actuación, que sirva de exemplo para esa futura financiación tan necesaria para acadar estas actuacións. A actuación que contempla a creación dun espazo armonizado que priorice a mobilidade peonil, con zonas verdes e sombra natural, e a reducción da velocidade máxima permitida aos 30 km por hora, contará cun prazo de execución de 15 meses. O Grove prepárase para celebrar con todas as garantías a edición número 61 da Festa do Marisco. A cita desenvolverase do 3 ao 13 de outubro e hoxe o Concello acolleu a reunión de coordinación do dispositivo de seguridade e tráfico. Segundo explican dende a Subdelegación do Goberno, basearase na posta en marcha de controis de circulación e operativos especiais nos accesos á localidade e na activación de controis de alcolemia e drogas aos vehículos que se desplacen ata a vila. Os axentes da Policía Local tamén traballarán para garantir o bo desenvolvemento da multitudinaria festa. Calcúlase que o ano pasado achegáronse ata o Grove unhas 120.000 persoas. Os residentes na rúa Carretera do Muelle en Escarabote volven a carga coas súas reclamacións. Para este vindeiro sábado convocaron unha nova concentración para pedir que o nome da rúa na que residen recupere o seu orixinal e deixe de chamarse Padre Joseba Beovide, atendendo a un acordo plenario. Seguen a defender que o cambio de nome non corresponde a un interese xeral dos veciños, instando o Concello a dar marcha atrás na súa decisión. A concentración está fixada para as 12 da mañá. O alcalde de Pontevedra ten claro cal é o camiño para avanzar no modelo de cidade. Para Miguel Anxo Fernández Lores, o traballo ten que dirixirse a garantir unha calidade de vida mínima para as persoas que viven no núcleo urbano, reducindo, dixo, a presión do tráfico en moitas rúas nas que aínda preocupa. Queremos unha zona de baixas emisións toda a cidade compacta, vale? E que hai certas zonas onde aínda hai un tráfico excesivo. Hai xente, por exemplo, mellorou un pouco, pero aínda a zona de Eduardo Pondal ten moito tráfico. E a xente vive en Eduardo Pondal. Entón, aquí do que se trata é de que todo o mundo que viva na cidade teña unha calidade de vida mínima, non? Cantos vehículos pode tolerar unha rúa para ter calidade urbana? Eso hai que ir avanzando nesa línea, non? Esta idea defenderase no 11º Congreso das Cidades que Camiñan, que arranca mañá en Pamplona. Vivir, revivir, convivir, bien vivir é o lema desta cita, poñendo o foco na vitalidade do espazo público e na importancia da súa recuperación. Ademais de contar con varias intervencións, a programación repasará casos prácticos de diferentes cidades, celebrará a Asamblea Xeral dos seus membros, dará a benvida a 8 novos socios e tamén organizará a entrega de premios a distintas cidades polos seus proxectos en materia de espazo público. En canto aos recoñecementos internacionais, desta volta é a portuguesa o Porto a escollida como exemplo de traballo na mellora da calidade urbana. Como presidente da asociación, Miguel Anxo Fernández Lores estará presente na xornada inaugural e na do venres. Non así o sábado, cando viaxará cara a San Sebastián para participar na rolda de prensa dos Premios Feroz. A denominación de orixe Rías Baixas supera as súas expectativas para a vendima deste 2024. Até o de agora recolleronse 41.300.000 kilos de uva, superando os 41 millóns previstos no informe de estimación de colleita deste ano. Uns datos que melloran as sensacións que estaban a transmitir varias adegas que aseguraban estar a recoller menos do previsto. Dende o Consello Regulador recordan que estes datos non son definitivos, coa vendima aínda pendente de pechar na Ribeira do Ulla e no Rosal, así como tamén da recollida de algunha variedade máis tardía ou destinada á elaboración de viños especiais. Recordemos que no ano 2023 Rías Baixas pechou a vendima con 44.358.000 kilos de uva recollidos.
Visita do director xeral de Emerxencias e Interior á Policía Local de Sanxenxo. Santiago Villanueva chegouse esta mañá ás instalacións para manter un encontro e valorar o traballo durante o verán de dous axentes en prácticas. Daniel Noia e David Argebay previsiblemente incorporaránse de xeito definitivo ao cadro de persoal da Policía Local de Sanxenxo a mediados do mes de outubro. Os dous valoraron moi positivamente a súa experiencia traballando neste municipio que pasa de case 18.000 habitantes durante o ano a máis de 100.000 no verán. Se trata de las visitas que estamos haciendo a todos los ayuntamientos donde tienen alumnos en prácticas, que en este momento siguen siendo alumnos de la academia y se incorporarán definitivamente en este mes de octubre al concello ya como policía de carrera, comprobar cómo fue el periodo de prácticas, si fue satisfactorio, y además en el Ayuntamiento de Sanxenxo, que además es una prueba de fuego en verano, con todas las competencias y con todo el personal que tienen para atender, y esperamos que haya sido satisfactorio verlo con los responsables de policía local, con los responsables municipales, y seguir trabajando como hacemos habitualmente con este ayuntamiento en temas de policía local y en otros temas. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. O Concello de Boiro e a Cámara de Comercio avanzan na súa colaboración para a posta en marcha de liñas de traballo conxuntas encamiñadas a potenciar o sector empresarial e o emprendemento. A presidenta e a secretaria xeral da entidade mantiveron un encontro co alcalde de Boiro e o concelleiro de Comercio, Formación e Emprego. Tiveron ocasión de coñecer as instalacións do Centro de Formación e Viveiro de Empresas de Espiñeira. Ademais do coworking, contan con aulas de formación e aulas taller que acollen programas formativos ao longo de todo o ano. A directora xeral de Promoción da Igualdade visitou as instalacións de Amicos en Boiro. Alí, María Quintana tivo ocasión de coñecer os programas nos que traballa a entidade para promover a igualdade das mulleres no eido da discapacidade. Hai anos que a Consellería de Política Social mantén abertas varias liñas de colaboración con Amicos para promover a inserción sociolaboral de mulleres con diversidade funcional e seguir a impulsar a igualdade no ámbito da discapacidade. Os proxectos que estamos levando a cabo tanto desde un punto de vista de inserción sociolaboral para persoas, para mulleres, neste caso, en risco de exclusión, e tamén para todos os programas que facemos internamente coas nosas chicas na noso fogar Amicos, todas as actividades que levamos a cabo enfocadas á muller. A directora xeral de Promoción da Igualdade visitou as instalacións da entidade en Boiro para coñecer máis de preto o traballo que desenvolven día a día. O traballo que levamos desenvolvendo dende hai moitos anos de colaboración dende a Consellería de Política Social e Igualdade, e dende Igualdade concretamente con eles, pois vai seguir así, porque vemos que é unha colaboración que vai para un traballo que podemos ver como está funcionando, tanto para que un pouco a igualdade que tamén estea no ámbito das mulleres con discapacidade, e tamén pois o todo o traballo que fan tamén coa prevención de violencia de xénero, cun programa que tamén podía coñecer agora. María Quintana comprometeu o apoio do Departamento Autonómico para seguir traballando da man de Amicos en prol da igualdade e mesmo abrir novas vías de colaboración para afondar en cuestións tan importantes como a prevención da violencia de xénero. Bailadela e o grupo de pandereteiras Sete Linguas da Asociación Francisco Lorenzo Mariño ofrecerán este sábado en Ribeira un espectáculo único. O canto tradicional mesturarase cun xogo de alumeado e percusión que non deixará indiferentes os espectadores. A Praza da Porta do Sol de Ribeira será escenario este sábado dun innovador espectáculo a cargo de Bailadela e Sete Linguas da Asociación Francisco Lorenzo Mariño. Sabedes que Bailadela e este grupo de pandeiretas pois fai actividades ao longo de todo o ano, en especial quizás a máis simbólica é que fan no Nadal, no Conservatorio de Aguiño, pero esta vez viñeron cunha proposta para facer en Ribeira na Porta do Sol. Na Porta do Sol este sábado, 28 de setembro, ás 22 horas, porque precisaban pois que fora xa máis de cara á noite, non? É un espectáculo que non me quixeron desvelar moito, simplemente me comentaron que vai a ser de música tradicional, por suposto, que é o que eles traballan, e vai a ser de percusión, pero unha percusión peculiar. Ofrecerán unha mestura de canto tradicional e percusión, combinada con xogos de luces. O canto tradicional vai ir acompañado duns tempos de iluminación e de diferentes e distintas formas de percusión.
intentando acompañar a melodía do canto e que siga un tempo rítmico tamén, non? As distintas formas de percusión van a ir desde as palmas hasta acompañamentos de pés. A actuación dará comezo ás 10 da noite e durará ao redor dunha hora. O Festival No Bebés de Pontevedra celebrará a súa 10ª edición este mes de outubro. Será os días 5 e 6 e 12 e 13 co Teatro Principal e a Casa das Campas como escenarios. Para a ocasión, os organizadores teñen preparado unha ampla e atractiva programación para toda a familia, pero centrada especialmente nos bebés e os máis cativos da casa. Quero dicir, é un público complicado, porque ás veces choran non é porque non lle guste o espectáculo, senón porque, bueno, nese momentiño ao mellor pasalles algo. Nos, o que decía Demetrio, apostamos moito tanto pola primeira infancia, pero sobre todo pensamos tamén nos papás e nas mamás, avós, aboas, tíos, tías que acompañan a estas personiñas pequenas, porque non poden vir sós, de ninguna maneira. Entón, sempre son espectáculos pensados para toda a familia, hai actividades moi variadas de contos, de música, hai moito concertos, este ano, hai teatro, temos de todas as artes. Entre a programación seleccionada por Baobab Teatro cabe destacar a estrea dun espectáculo de ópera da man de Bonnie Cooper ou a despedida dos escenarios da compañía Papis Pavós. As entradas xa están a venda en ataquilla.com cun prezo de 3 euros máis gastos de xestión. A billeteira física abrirá unha hora antes de cada pase de non esgotarse as entradas previamente. En canto a inauguración e a guerra de almofadas, que son dúas actividades de balde, dende a organización explican que requiren dunha retirada de convites unha hora antes do evento na billeteira para controlar o aforo. Establécese un máximo de 4 entradas por persoa nestes casos. Javi Gómez Noya, o mellor triatleta da historia, anuncia a súa retirada. Fixo a través dun vídeo colgado nas súas redes sociais. Na peza fai un repaso da súa traxectoria deportiva que situou o triatlón no mapa e a Pontevedra como un auténtico referente neste deporte. Gómez Noya deixa a competición profesional a finais desta tempada, despedindo unha carreira cun importantísimo palmarés. Unha prata olímpica en Londres 2012 e nada máis e nada menos que 9 ouros mundiais. Así as cousas, neste punto o triatleta recoñece que non é quen de manter a intensidade que lle require a competición ao máis alto nivel. Today, after all these years dedicating my life to triathlon, I want to announce my retirement from professional sport at the end of the season. This is a decision that it doesn't come easily, but I do it with a clear mind and a full heart. I push my body to its limits, absolutely. And whilst this is not an easy decision and my passion for the sport is still there, I want to respect my journey, respect my body, and I think it's time to move on to a new chapter. I'm so grateful for every race, every moment of joy, also the tough times as well. And I want to thank, everyone who was there next to me, my family, my friends. Afirma Congalsa, asentada no polígono industrial da Tomada, vende abrir o prazo de inscrición da que será xa a 9ª edición da súa andaina solidaria. A actividade desenvolverase o domingo 6 de outubro e estará aberta a toda aquela persoa que desexe participar. A saída ese día será ás 9:30 da mañá dende a lonxa de Aguiño para iniciar posteriormente unha ruta de nivel medio-baixo cunha duración aproximada de 2 horas. As inscricións poden realizarse xa na propia web de Congalsa ou a través de Deporticket. O prazo remata o venres 4 de outubro. Aquelas persoas que non poidan participar de xeito presencial na proba tamén poderán colaborar a través do dorsal 0. O prezo da inscripción é de 4 euros, aínda que cada participante deberá entregar tamén como mínimo 1 kilo de alimentos non perecedoiros. A Pobra do Caramiñal acolle este domingo a 7ª edición da Subida a Curota, organizada polo Concello a través do Departamento de Deportes en colaboración coa Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza e da Federación Galega de Atletismo. Na proba agárdase unha participación duns 200 deportistas, sumando as dúas especialidades, BTT e carreira a pé. Este vindeiro domingo disputarase na Pobra a 7ª edición da Subida a Curota. A competición que mestura atletismo e ciclismo arrancará ás 5:30 da tarde, coa proba de BTT.
para posteriormente desenvolver a carreira a pé. Unha proba que ademais mezcla non só a actividade deportiva, sino tamén o que é un pouquiño a actividade paisaxística e turística, no sentido de que empezamos vendo o que é o concello dende o centro, que é de onde salimos, ata chegar á zona rural e incluso unha das paisaxes máis bonitas que temos, que é a propia Curota. Os participantes deberán completar unha distancia de 9 km nun circuito que ten a Praza Alcalde II Durán como punto de partida e a Curota como a meta. Vanse entregar trofeos para as 3 primeiras persoas clasificadas e depois tamén se van a repartir premios económicos para, digamos, os mellores tempos que haya na carreira a pé, na bicicleta de estrada de BTT. As inscricións poden formalizarse a través da páxina web de M Sports, ata mañá xoves. Dende a organización agradeceron a colaboración de Sportbike e de Motoclub Sin Frenos, así como tamén da agrupación de voluntarios de protección civil, que velará pola seguridade dos participantes. Cos deportes despedimos a edición deste mércores das Novas do Día. Voltamos mañá con máis actualidade a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.